agardar unha cita. Cando chegue pedimos. Moi ben. Sinto a tartanta, vostede... Sí. Son eu. Non se preocupe, acabo de chegar. Antes de nada, quería darlle as grazas por concederme a entrevista, así que vostede non concede... Non concedo entrevistas, pero é que non teño nada que dicir. Se cadra chegou o momento de falar. Na redacción estaban todos sorprendidos. Non o podían creer. Que eu, a última en chegar, a novata, conseguira unha entrevista en exclusiva. Seguramente lle daría unha entrevista ao primeiro xornalista que chamara. Foi vostede, unha casualidade. Tiña decidido facer unha excepción ao meu silencio. Que desexan tomar? A min vaime poñer un gin tonic non moi cargado. E vostede? Eu, un café con leite. Que o café sexa portugués. Como di? Que o café que lle traia sexa portugués. Préstame moitísimo o aroma deses cafés. Traime recordos doutros tempos xa moi distantes. Moi ben. A media tarde sempre adoito tomar un gin tonic. Axúdame a continuar co día. Pero agora é media mañá. Sí, outra excepción. Vostede desenvolveu toda a súa carreira literaria en México, non é así? Sí. Eu marchei de Galicia a finais do ano 40, con 20 e poucos anos para México. Cheguei ali recén nomeado presidente Caballero, como lle chamaban os mexicanos o general Manuel Ávila Camacho. Naqueles tempos, México era un fervedoiro de republicanos españois que se axudaban os uns aos outros. Non me foi difícil atopar editor. Ademais, resultaba moi esnoba apoiar unha rapaza tan nova e con tanta produción. Sí, pasei estes últimos 40 anos en México. Solamente me decidí volver á morte do dictador Francisco Franco. Permite que grave a entrevista? Claro, millor que a grave. Así non terá que estar sempre escribindo e poderá mirarme constantemente os ollos. Estará contenta. Vai recibir o premio máis importante das letras ibéricas a toda unha trayectoria. O Garcilaso de Poesía. É a primeira vez que se lle concede a unha muller. Aínda non o recibín. Estou proposta, que non é o mesmo. Ninguén dubida que será premiada. Non hai quiniela onde non apareza como favorita. Ui, non se fíe. Este é un mundo domes. Pero ningún dos propostos ten unha obra tan extensa e rica, tan variada como a súa. Moi amable. Ademais, vostede ten unha peculiaridade. Publica dúas liñas moi diferenciadas de estilos. Por unha banda está a poesía que publica baixo o seu propio nome, Clara Campos, e pola outra está a poesía que publica baixo alcume. A poesía que asina como Vicente Rincón. Vicente Rincón non é un alcume. Como di? Vicente Rincón é o nome de alguén que existiu. E toda a poesía publicada baixo ese nome non é miña, é súa. Chegou a hora de contar. Un momento. Un momento que prendo a grabadora e aplico tamén un micrófono para que se poida emitir pola radio. Cando queira. Eu tiña 20 e poucos anos e era unha rapaza leda e fermosa como a vostede. Pero eran outros tempos. A guerra rematara había menos de 2 anos.
A escuridade, o racionamento e o extraperlo campaban as súas anchas polas cidades e as vilas do país. A represión, o medo, os asasinatos, os paseos, os cadáveres nas cunetas estaban a orde do día. Os anos 40 foron negros e terribles. Eu vivía nunha extraña pensión na rúa Canteiras. Digo extraña porque era ilegal. Resentaba unha pobre muller que non era a dona, senón que fora criada da casa, porque os donos uns médicos republicanos fuxiran na guerra e ela quedara soa con todo o inmoble, e para sobrevivir alugaba habitacións maiormente rapazas que facían a rúa no Papagaio. Eu non coñecín os meus pais. Fun criada polas monxas do hospicio. Unhas monxas duras, frías e tesas como varas de medir. Naquel entón no hospicio, cando cumpría os 21 anos, as monxas dabanche 2 eiras. Ou quedabas como criada, traballando de sol a sol pola comida e un catre, ou puñante na porta da institución, coa tua pouca roupa nun atado. Eu escollín a liberdade, e vime na rúa sen nada. Acolleu-me Casio, un curmán que traballaba no porto e que me conseguiu a habitación e o traballo. O traballo consistía, ben, digamos que o traballo consistía en brindar os meus favores aos homes potentes da cidade. Eu chamaba por teléfono a un número e falaba con Dona Rosa, a madama. Ela dábame un enderezo, unha hora, e dicíame o que debía cobrar. Eu facía o encargo e cobraba o estipulado. De cando en vez de caso pasaba pola pensión, a recadar a súa comisión e a de Dona Rosa. Iso era todo. E así coñecín a moita xente, maiormente homes con moitos cartos, pero homes de todo tipo. Era un salón. Puxémoslle unha cama e un armario. Espero que lle pareza ben. Sí, está moi ben. Moitas grazas. O baño está ao fondo do corredor, pero puxémoslle aí un lavamans con auga para que poida... Está ben, está todo moi ben. Vai quedar moito tempo aquí? Pois a verdade é que non o sei, pero algúns días sí, se cadra varias semanas. Moi ben. Pode quedar todo o tempo que queira. Aquí ninguén lle molestará. Estupendo, porque o meu traballo require tranquilidade. Son traductor. Traductor? Ben, en realidade son profesor de lingua francesa, pero unha editorial encargoume unhas traduccións. Debo traducir uns libros de poesía francesa. Non sei. Eu non puiden estudiar. De seguido tiven que poñerme a traballar. Claro. Ben, pois, soidade e tranquilidade é o que preciso. Ben, daquela deixo, non o entreteño máis. Bos días. Bos días.
que non había ninguén. Non se preocupe. É que antes isto era a sala do teléfono. Pois mira, eu ten. Podo? Por suposto. Dona Rosa. Sí, agardo. Sí, son eu. Un momento. Que tomo nota. Diga. San Andrés, 105 segundo. 8:30 da tarde. 25 sen rebaixa. Moi ben. Son Clara, a súa veciña da habitación de enfronte, supoño. Vicente Rincón. Don Armitas non deixa utilizar o teléfono. Don Armitas, a dona da pensión. Xa. Claro que se lle deixas unha moeda de 2 reais ao lado do teléfono para a vista gorda, claro que a moeda desaparecerá. Claro. Pois, don Armitas non me dixo nada dun novo inquilino. Claro que a min don Armitas non ten que darme explicación ninguna. Non sei canto tempo estareis, se cadra varias semanas. Non, se a min non me molesta, todo o contrario. Sempre é agradable ver xente nova por aquí. Parece moi amable, don Armitas. Sabe que lle digo? Que imos celebrar este encontro. Este novo encontro. Veña, vou preparar un café, tomarémolo xuntos, que lle parece? Non quixera molestar. Non me molesta. Teño dende hai uns días. Café, non chicoria. Regaloume digamos, un amigo. Trouxo de extraperlo de Portugal. Ainda non o probei. Non me prestaba tomalo só. Pero agora tomarémolo xuntos. Non quero ser un... Fagamos unha precisión. Eu son Clara. Vicente. Somos veciños. Se cadra pasaremos unhas semanas de convivencia. Así que imos tomar un café xuntos e non se fale máis. Así coñecerémonos mellor. Está ben. Vouno preparar na miña habitación. Ali teño un forniño eléctrico pequeno. Don Armitas non deixa que teñamos forniños. Pero eu teño un agochado para facerme algunha infusión ou para quentarme cando vai moito frío. En pleno inverno. Esta casa é unha prancha de xeo. Non marche que volvo de contar. Non se preocupe. Alégrame moito que chegara vostede. Estaba un pouco soa. Diego, esti. Ben, estou ben. Non, coido que non me viu sair ninguén. Non che vou decir onde estou, non podemos vernos polo de agora. Atende un momento. Vai a casa e mira como está a miña nai, coida algo dela, é tan maior. Non lle dixen nada. Coida dela, por favor. Non creo que se decatara. Non te vou darche este número de teléfono, se chamarei eu. Si, home, si, estou ben. Seguro. Eu tamén te quero te moito. Chamareite. Cóidate ti tamén moito e ten moito cuidado. Non te fíes de ninguén, cóidate, por favor. Aquí está o delicioso café portugués. Vaya.
están en francés. Sí, Sur l'homme de calme, et noire, où dorment les étoiles. où dorment les étoiles. Où dorment les étoiles. Les blanches Ophelia flotte comme un grand lit. Flotte comme un grand lit. Comme un grand lit? Comme un grand lit? Flotte très lentement, couché en ses longs voiles, on entend dans les bois lontans des ayalis. Poesía francesa. Poesía. Qué bonito. Maguas que non poida saber lo que di. Quere que ella traduza? Vostede. Sí. Encantaríame. Sobre a onda calma e negra onde dormen as estrelas, a branca Ofelia aboia como un gran lirio. Aboia devagar sobre os seus veos en estelas, escoitando no bosque lonxe a chamada do delirio. Sei que hai máis de 1000 anos que a triste Ofelia pasa a fantasma branca sobre o longo e negro río aboiando. Sei que hai máis de 1000 anos que a súa doce tolemia entoa a súa canción á brisa nocturna murmurando. O vento beixa os seus seos e desprega en corola os seus veos arrolados con molicie na corrente. Os salgueiros trémulos deitan vaguas nas súas costas. As canaveiras inclínanse na súa fronte soñadoramente. Os rizados nenúfares suspiran ao seu carón. Ás veces ela acorda no mieiro amodorrado, nun niño do que escapa un pequeno tremor. Un canto misterioso cae dos astros dourados. Que fermosa. É de Rimbaud, un poeta excelso e desgrazado. Sabe vostede francés? Son profesor. Ben, fun profesor de francés. Agora non podo, en fin. A guerra. Encántame a poesía, pero esa non a coñecía. Realmente non coñezo case ningunha. Son todos de poetas franceses. Non, non todos. Canto me gustaría podelos ler. Eu fareino por vostede. Faría. Os laios longos dos violinos da autonía soan no meu corazón ferido monotonamente posuído da agonía. Tan aflixido e pálido vido soando a hora, tan revividos os días idos miña alma chora. E son levado nun vento malvado que me transporta daqui para alá, como se fose a folla morta. E así pasábamos tardes enteiras, el lendo poesía e eu escoitando enfeiticada. O meu, chamémoslle, negocio ia moi ben. Os clientes non só pagaban, senón que moitas veces me regalaban artigos imposibles de atopar co racionamento. Café, infusións, viño de porto, medias de seda e algún perfume. Estes agasallos non tiña que compartilos nin con Nicasio, nin con Dona Rosa, de modo que os compartía con Vicente. Tardou algunhas semanas, pero rematou descubrindo o meu segredo. El, pola contra, nunca me fixo partícipe do seu.
tampouco facía falta. Co seu permiso, Pase, ermitas. Que quere? recibín esta carta. Coido que é do meu fillo, pero eu... Quere que lle lea? Se é vostede tan amable, eu sempre traballei e non puiden ir á escola. Non se preocupe. Hola, mamá. Estou ben. Leváronos ás aforas de Madrid a un lugar que se chama Valle de Cuelgamuros, en San Lorenzo del Escorial. Din que Franco mandou construir un monumento e que se o construímos pronto, traballando 14 ou 15 horas ao día, axiña nos han deixar ceibes. Pero non sei, isto está cheo de rochas por todas partes. Pero non te preocupes por min, estou ben e como todo o que me dan, e trato de non meterme en liortas. Pronto nos veremos un bico. Levaron o comezo da guerra. El non fixo nada, é un bo rapaz. Non se desculpe, venos comigo. Nunca marchara da casa, non sei se se me fará. Se quere escribimos unha carta. Seguro que está desexando ter novas súas. E entregaránlla. Podemos intentalo. Grazas, é vostede moi bo. Vou cavilar un pouco, a ver que lle digo. Claro, pense o escribimoslle. Viñeron preguntar por vostede. Como di? 2 falanxistas. Preguntaron se chegara a pensión alguén de Vilagarcía. Eu dixenlles que non, que isto non era unha pensión. Dixéronme que se chegaba alguén de Vilagarcía, que lles avisara. Pero eu non lles dixen nada. Grazas. Moitas grazas. Logo faremos a carta para o meu fillo. Claro. Diego esti, pasou algo? Non, claro, a ti non. Que foron ver a mamá. Serán cabróns. Non, claro, que lle sei decir se non sabe onde estou. Non che vou decir, é mellor así. Eu tamén te boto de menos, escoita. Vai visitar de cando en vez, precisa cariño, moito cariño, moi maior. Xa sei que ti tamén o precisas, pero temos que deixar pasar o tempo, Diego. Todo rematará, non chores. Claro que sí, moito amor, moito. Anda, vou colgar. Vou colgar, adeus, adeus. Vaya. Deixou aquí o papel. Pero que é isto? Isto é moi bom. Podo pasar? Claro, ermitas, pase. Xa sei o que lle quero dicir ao meu fillo. Moi ben. Querido fillo, non te preocupes por min. Estou ben. Des que os señores fuxiron para México... Se cadra non é moi prudente que lle fale dos señores que fuxiron para México. Claro, claro. Estou ben. Aquí na Coruña estáche todo moi tranquilo. Eu traballo algo limpando casas. E con iso voume arranxando. Non sei se me deixarán enviarche algo, pero eu tentarei mandarche comida e algunhas mantas. Seguro que aí na montaña polas noites vai moito frío. E ti sempre me poches moi friorento. Do frío?
Llorento. Ben, mandoche uns biquiños da túa nai que te quere moito. Que te quere moito. Listo. Meterémolo nun sobre. Aquí ten. Non sabe ben canto lle agradezo todo o que fai por min. Non ten por que agradecermo, fago de todo corazón. Que Deus o pague, se eu non podo algún día pagarme. Ande, ande, marcha xa. Las victoriosas tropas alemanas entraron en la capital francesa al rayar el día. París, silencioso y solitario, recibe las avanzadas de las tropas de ocupación. En esta fecha histórica y gloriosa, España renueva su adhesión y lealtad al caudillo. Momento solemne y grandioso en los anales de la historia patria. Ya pasaron 4 años desde que, por designio providencial del caudillo victorioso, la España sana, la España auténtica, la España inmortal, se alzaba en santa rebeldía contra la anti-España. ¡Ya estoy aquí! Preparé un café. Tomarémoslo juntos. La sangre todavía caliente del protomártir afluía en torrentera incontenible. Apaga esa prédica. Pletórica de españolismo. ¿A quién le importa? De los primeros héroes caídos con los sagrados nombres de Dios y de la patria en los labios jóvenes y libres. Colle. ¿Qué? ¿O si no me vas a leer algo? Claro. Escoita. A túa cabeza, o teu xesto, o teu ar, velos son como a bela paisaxe. No teu rostro o riso renace como un vento fresco que bota a voar. O doído transeúnte que rozas é deslumbrado pola louzanía que brota e así estintila dos teus brazos e das túas costas. Sabes de quen é este poema? Sí. De Baudelaire. Baudelaire. De Charles Baudelaire. Exacto. A ver este. Tal que en sí mesmo pola eternidade é transformado, o poeta acorda que a súa espida daga por non ter coñecido a súa idade espantada, que sobre a súa voz extraña a morte ten triunfado. Mallarmé. Estefan Mallarmé. Moi ben. E isto? Hoxe sentín o meu ser rotundo como un poste seco e decidido, pero non recoñecín a miña chaga. Hoxe descubrín a miña mágoa con ledicia orfa de contido. Hoxe brinquei co riso entolecido, sentindo o pranto dos fíos da miña alma. Hoxe abrín as nubes en abanico, pero non sentín o seu milagre. Hoxe vin a morte no meu espello e confundina coa sombra do meu canto. Hoxe perdín a miña xeografía e confundín os pés coas miradas. Hoxe procuro mentras abas do leito e só atopo a inmensa soidade. Onde atopaches? Quedouche aí esquecida. É moi fermosa. Que? A túa poesía.
É moi fermosa. Non deberías tela lido. Por que non? Non sei. Sentime espida. Podo facerche unha suxestión? Unha suxestión. Sí. Dime. Por que comparas? Como? Sí, dis no segundo verso. Como un poste seco e decidido. É o único verso no que faz unha comparación. Por que? Non sei, saiu así. Non está ben. Se fixeras máis, pero só unha en todo o poema. E que teria que facer? Non compares. Afirma, define. Como? Hoxe sentín o meu ser rotundo, poste seco e decidido, pero non recoñecín a miña chave. Agora está perfecto. Teño máis. Moitos máis. Como? Non sei por qué. Pero moitas noites, cando non podo dormir, escribo. E iso reláxame. Tamén as veces cando vamos do meu traballo e me sinto mal, escribo. E algúns días que paso horas e horas na miña habitación sentindo chover sobre a rúa. Escribo! Deixarásme de los demais poemas? Todos. Todos, sí, todos. Non sei se serán interesantes. Faremos que sexan interesantes entre nós os dous. Que che parece? Verás, Clara, se a min me pasase algo... Pero que che vai pasar? Pode ser, nunca se sabe, pero se me pasase algo... Aí debaixo da cama hai unha maleta. Está chea de papéis. Faite cargo deles. Non me asustes. Serán teus, Clara. Se por calquera razón eu non estou... Pero por qué? Todos eses papéis serán teus. Prométeme que te encargarás deles. Prométemo. Prométemo, Clara. Sí. Prometo. Moi ben. Vouche ler este outro. É así, día a día, verso a verso, poema a poema, Vicente foi afinando a miña poesía, perfeccionando a súa expresión no seu contido. Eu escribía e ele corrixía con paciencia e meticulosidade. E pouco a pouco a nosa relación foi-se fortificando, foi medrando e consolidándose sen case decatarnos. Ele cada vez estaba máis entusiasmado coa miña escrita e eu cada vez máis entusiasmada co seu entusiasmo. O noso pequeno salonciño habitación era un fervedoiro de creatividade e cultura. E mentres fora seguía a escuridade e máis aló a guerra. Merci. A ver... Poñeremos isto aquí. Que faz? Leo. Que lees? Unha novela. Unha novela Sí, de aventuras. de aventuras. Sí, xa ves, ás veces preciso fuxir dos meus poemas ou da literatura francesa e leo novelas de aventuras. Xulio Verne. Non. Emilio Salgari. Emilio Salgari.
Xa ves, non esperabas isto de mí. Non, a verdade é que non. Eu podía ser, pero ti. Nunca se acaba de coñecer de todo unha persoa. Que o digas. Que traes aí? Non é de Emilio Salgari, Xa imagino. pero se cadra, si que é de aventuras. A ver, Tesme que prometer unha cousa. eu non fago promesas a priori. Pois comigo terás que facer unha excepción. Está ben, Prométeme que non vas rir. pero por que tería que rir? Ai, porque seguramente é unha parvada. Pois veña, comprobémolo. Cando les o que escribo, síntome como se estivese espida ante ti. Sí, é certo. Es moi fermosa, espida. Non digas parvadas. A verdade é que non sei por que dicen iso, porque eu cando estou espida non teño vergoña ningunha. Pola contra, cando les os meus poemas, tremo de vergoña, de desprotección. Síntome desvalida. Faremos unha cousa. Compartamos. Ti dasme o teu poema e eu douche un meu. Eremos ao tempo. Eu o teu e ti o meu, como se estivésemos espidos os dous, un ante outro. Paréceme xusto. Fagámolo. E que che parece? Ben, moi ben. Sois Por agora sí. como por agora. Que significa como un manto cheo de esperanza? Pois iso, non che gustan as comparacións. Os comas non me entusiasman, pero que significa? Non sei, que ten esperanza por todas partes. Non, que busca, que busco a esperanza por todas partes. Por todas partes ou por todas as súas partes? Que a buscas por todo o teu ser. Sí, iso. E por que non o dis? Dicir que? Iso, con todo o meu ser buscando a esperanza. É que non a busco con todo o meu ser. Non é iso que dis? Non, busco-a con todas as partes do meu ser. Non é o mesmo. Tes razón, non é o mesmo. Está parcializado, transformado en partes. E logo buscar esperanza. A esperanza non se busca, forma parte da busca. Se non tes esperanza, non buscas. Tamén se pode buscar sen esperanza. Entón non é busca, é rutina. Non! Buscas, aínda que sexas consciente de non atopar. A busca é o importante. Eu busco algo e non sei o que. Pero teño que buscar, darme a oportunidade de atopar. E tampouco entendo este outro verso. Coa caligrafía tensa do infinito. Pois coido que ten que ver co anterior. Coa busca. Sí, Coa busca desesperanzada. sí, sempre na procura de non sei que, ata o infinito. Por Deus, Clara, mírate. Es nova, fermosa, tes toda a vida por diante. Se algo debes ter ti esperanza. Pero ti sabes quen son. Sabes do que vivo, cal é a miña vida. Sabes onde estou, en que país, en que momento. Mirate por a fiestra, o que acontece fora. Como coidas que se pode ter esperanza? Sendo un mesmo. Non son eu mesma, nin un só segundo da miña vida. Minto, sí. Agora sí. Cando estou contigo, cando escribo, son eses intres. Pois aproveitos. Sácalles todo o seu partido, non permitas que os arrebaten nunca. Iso farei. Aferrareime a estes instantes con todas as miñas forzas. Cando o mundo se veña abaixo, cando todo acabe, aparecerei
aferrada a estes instantes. Aparecerei como os cadáveres de Pompeia, aferrada á vida. Pero non te obsesiones. Vive, Clara. Vive. Xa o fago. E ti? Eu que? Vexamos a procura de que andas. Eu xa non teño futuro, Clara. Amo o teu silencio escuro porque amaina tempestades. Amo o teu ollar desguello porque me propón travesuras. Non é moi bo. Fala de alguén. Sí, claro. Fala de alguén. Amo os teus húmidos bicos porque sucan os meus desexos. Vaya, isto ponse quente. Debín escribir hai moito tempo. Estaba aí guardado no libro, xa o esquecer. Amo teu corpo espido porque resolve encrucillados. Encrucillados? Non sei, xa che dixen que o escribín hai moito tempo. Non debín darcho. Por qué? Ti coñeces todo o que eu escribo, por que non vou eu coñecer o teu? Dixéchelo ti mesmo. Espidos un ante o outro. Pero iso é antigo e traínme recordos casi insoportables. E cando te atoparon morto dormido entre os nenúfares... Que faz? Acabar con isto, que tiña que ter feito hai moito tempo. Que pasou? Nada. Nada. Está ben. Como a ti, Kate. Nada. Éramos novos. El algo máis que a min, porque fora algo meu. Tiñamos os mesmos gustos, as mesmas afeccións. Prestábanos pasear xuntos e falar de todo, do universo, dos acontecementos, da poesía. El tiña unha noiva pequena e fermosa que o amaba incondicionalmente e el deixábase querer. Cando chegaba o verán adoitábamos ir pasear a Guísamo porque nos prestaba moito o aire libre. Ás veces íamos os tres, outras os dous sós. Un día propuxenlles acampar no Monte Espenuca, á beira do río. E pasar ali un par de días xuntos gozando da natureza. Ela non puido vir e fomos os dous sós. Aquela noite na tenda de campaña pasou o que nunca tiña que ter pasado. El non o soportou. Cando acordei pola mañá, el non estaba, desaparecera da tenda. Ao cabo dun par de días apareceu o seu corpo aboiando no río preto de Betanzos. Cando lle demos terra na cerimonia, a súa moza miraba entre vaguas e decateime que o comprendera todo. Nunca máis volveu fitarme aos ollos cada vez que se atopaba comigo baixaba a mirada. Anos despois, cando estalou a guerra, estando na casa cuidando da miña nai, escoitei un ruído na porta. Mirei pola fiestra e vin como ela fuxía rúa arriba. Baixei ao portal e na fachada da casa había unha pintada que con letras moi grandes decía maricón. Tiven que fregala con auga forte para que desaparecera e non a viremos falanxistas que andaban facendo das súas. Pero a ela non lle botou cara. Isos son os poemas. Que? Folerpas arrincadas da vida. No meu caso non son folerpas arrincadas da vida.
É directamente a vida. No meu tamén. Cada vez nos coñeceamos mellor. Cada vez nos entendiamos máis. Almas semellas? Pois sí, seguramente sí. Por moi extraño que pareza, por moita distancia aparente que tiveran as nosas vidas, as nosas realidades, éramos almas semellas nacidas un para outro, para darnos mutuamente consolo e protección, naquele mundo destructor e agresivo. Un día sucedeu un incidente que engrandeceu ainda máis a nosa amizade. Podo pasar? Pase, ermitas. Recibín carta do meu fillo. Vexamos. Querida mamá, non recibín as mantas que dis que me mandaches. Pero din aquí que o correo desde tan lonxe pode ter eivas, que os republicanos o deixaron todo mal e que se a tardar en recompoñer. Tes razón, polas noites vai moito frío, pero apañámonos moi ben entre todos. Pregúntasme se sei onde levaron a Lois, pero non o sei. Perdino de vista cando nos fixeron formar no patio de Ocaña e nos subiron aos camións. Seguramente estará noutra brigada. Estamos furando a pedra da montaña para facer unha cripta. Aquí trátannos moi ben, ata nos pagan un salario, 50 céntimos diarios. Din que por cada día de traballo nos reducirán 2 a condena. Pero como eu non sei de canto é a miña condena, non sei cando sairei. Non podo contarche máis porque soamente nos deixan empregar unha folla. Noutras cartas seguireiche contando, pero aseguroche que estou moi ben, moi ben. Bicos do teu fillo que te quere. Xa ve, di que está ben. Ainda que estivese mal, non o podería dicir. Iso é verdade, pero se os teñen para traballar tratarános ben. Intereseis conservar esa mandobra, xa ve que ata ten un pequeno salario. Pero que pode facelo coitado con 2 reais? Verá como axiña o ten con vostede. Eu escoitei na praza de Abastos que os teñen como escravos e que algúns están morrendo de tuberculose. Que Deus mo protexe. Non ten que facer caso de todo o que diga. Din que van construir allí un gran monumento polos mortos da guerra, polos caídos da cruzada. Escoiteino no parte da radio, el Valle de los Caídos, e que van construir unha cruz moi grande sobre as rochas. Din moitas cousas, pero xa se verá. Volveron. Como di? Volveron os falanxistas. Desta vez eran 4. Saben que teñen o meu fillo preso. Fixéronme preguntas, pero eu non lles dixen nada. E que lle preguntaron? Volvéronme preguntar se había algún hóspede que chegara de Vilagarcía. Eu dixenlles que non tiña hóspedes, que somente tiña collidas algunhas rapazas do papagaio por caridade, máis nada. Sábenlle moito, señor, sábenlle moito. E que saben? Dixéronme que o meu fillo está ben ali no Escorial, pero que eles poden facer que estea peor, e que eu andara con cuidado. Son 4 rapaces da cidade bella, ben que os coñezo desde cativos, pero agora están feitos uns repugnantes. Ata algún deles ten xogado de menos co meu fillo na praza de María Pita, pero agora fan como se non nos coñeceran de nada. Sí, as guerras son así. Transforman a uns e a outros. Os que viñeron por el, o comezo da cruzada, tamén eran coñecidos. Un grupo do Xardín de San Carlos. Xogando fútbol, o meu fillo meteulles un gol. E nunca llo perdoaron. Estalou a guerra e viñeron a por el. A verdade é que non sei se as guerras transforman ou fan agromar a verdadeira forma de ser. Liberan esa maldade que se ten agochada disposta a dispararse na peor ocasión. Dixéronme que a vostede o buscaban por perverter rapaces e que cando a toparan o ían pasear. Iso é mentira.
Unha absoluta calumnia, non acreditará vostede Claro que non, como vou pensar iso? Sendo vostede tan educado, tan boa persoa. Tamén o meu fillo acusaron de roxo, por meter un gol. Nunca tiven problemas. Sempre dei as miñas clases con tranquilidade, pero claro, ensinaba francés, se fose alemán. E un día todo cambiou e botáronme. Traballaba nun colexio religioso. E un día, sen saber por qué, botáronme. A partir de aí todo se complicou. Aquí tamén, preto do campo da leña, había un mestre. Era un home moi tranquilo e bo. Sacaba moitas veces os seus alumnos de paseo. Eu víos pasar moitas mañás pola rúa en fila camiño do Orzán. Sei que os levaba á praia e ali dáballes a clase cando facía bo. Varias xeracións pasaron pola súa aula. Cando comezou a guerra, unha noite escoitei ruídos na rúa. Asomeime á fiestra e vino pasar atado e empurrado a patadas por uns mozos vestidos de falanxistas. Algúns deles recoñecinos. Foran os seus alumnos. Os mesmos que de cativos pasaban collidos da man, camiño da clase da praia do Orzán. Unha semana despois apareceu o seu cadáver nunha cuneta de Bastiagueiro. Pero como puideron comportarse así co seu mestre? Quere que lle escribamos ao seu fillo? Sí, se é vostede tan amable. Ainda que non poderei dicirlle todo o que penso, porque daquela non lle entregarán a carta. Pense que é unha carta para que cando a lea se sinta reconfortado. Eu pensei que el minte cando di que está ben. E eu mentireille cando lle escriba. Mentira tras mentira. Descubrirá entre liñas como fai vostede. Comenzamos. Sí. Querido fillo, a verdade é que non sei que dicirlle. Todo o que se me ocorre está prohibido. A ver que lle parece isto. Querido fillo, aínda que te boto moito de menos, ás veces síntote preto de min. Miro pola fiestra e sinto os berros dos picariños xogando ao fútbol en María Pita e véxote a ti cando xogabas cun balón de trapo ou cando xogabas a pita cega no campo da leña. Téñote sempre presente. Hoxe, ao pasar polo cantón, atopeime co negro das gravatas e pensando en ti, para que a poñas cando volvas, merqueille unha. É verdade. Hoxe vin o negro das gravatas, pero non lle marquei ninguna. E igual pode facelo despois. Sí, iso farei. Cando te sintas canso, cando sintas desánimo, pensa que pronto estarás aquí ca túa gravata nova. Recibe todo o cariño da túa nai que te quere moito. Que lle parece? Paréceme preciosa. Mañán, se quere, escribimos outra para que así día a día se sinta reconfortado. Non sabe canto yo agradezo. Marcho a correos. Aquí
Aquí, Radio Coruña EAJ41. Continúa el Consejo de Guerra contra el exgobernador civil accidental de La Coruña, Julio Romero Alfajén, y otros figurones. El fiscal militar los acusa de cohecho, extraperlo y malversación de fondos. En otro orden de cosas, Su Excelencia el Generalísimo ha nombrado al ilustre señor Serrano Suñer ministro de Asuntos Exteriores, pesada y honrosa carga la que cae sobre sus hombros. Ser ministro en estos momentos históricos, en los que un mundo viejo y caduco se derrumba con estrépito y otro nuevo surge de las ruinas y los fragores de la guerra. Serrano Suñer será desde hoy la voz recia de España y de su caudillo ante el mundo. Deseamos como españoles y como periodistas que Dios le ilumine para bien de la patria. ¿Qué pasó? Nada. Espera, senta aquí. Deus, como te puxeron a cara. Senta con cuidado. Por qué? Por que me ten que pasar isto a min? Pero que foi? Que foi? Non fixen nada, xuro nada. Non sei por que se puxo así, non sei. Pero quen se puxo así? O cliente. Era a primeira vez, non o coñecía de antes. Ai, meu Deus. Dame un espello. Dame un espello. Déixate de espellos e non temo bastante, deixe que eu che limpe a ferida. Fixen todo como sempre. Fun a rúa que me indicou Dona Rosa e chamei a porta. Abriume un rapaz novo e elegante. Ata pensei, vai a ti ben sorte. Elegante e limpo. Sorte. Xa vestí. Déixate poñer isto no ollo para que non minche moito. A modo con cuidado. Sí, con Doi cuidado. moito, doi moito. Con cuidado. Ao principio todo ia ben. Pero a verdade é que o rapaz non falaba moito. Pero iso eu xa sei. Os rapaces novos ou falan pouco, non deixan de falar en todo asunto, non hai termos medios. Tes que deixar de facer isto. Si, home, si, é de que eu vou vivir, En calquera caso vas ter que tomar uns días de descanso, así que emprego sen meditar o cambio. Non sei que fixen. Púxose como un tolo. Crin que me mataba. Tiña na habitación un garrote deses que usan os falanxistas. E comezou a darme con el berrando: puta, provócasme. Puta, quen te autorizou a entrar aquí? Berraba e mallaba en min sen compaixón. Eu nunca vira a ninguén así. Estaba desencaixado. Aquel rapaz tan elegante e aquelado transformouse de súbito. Non demo. Eu non podía nin defenderme, o único que intentaba era fuxir. Pero era pechar a porta con chave, tíñame o seu dispón. Coidei que me mataba. Puta, pretendes tentarme? Pagarás con sangue o teu pecado. Berraba e veña a mallar en min. Por qué? Por que me ten que pasar isto? Por que? Pedirei algún desinfectante a dona Rita. Non. Non quero que dona Ermita saiba disto. Pero isto é somente auga, deberíamos desinfectar a ferida. Non. Non quero que ninguén se decate. Isto ficará en segredo entre ti e máis eu. Prométemo.
Pero que che pasa aí? Deus, Clara, que iso? Atoume a cama e fixo comigo o que se quixo. Ven comigo. Tívome atada máis dunha hora, coidei que nunca ia sair dali. Eu suplicáballe que non mallara máis en min, pero canto máis pedía, el máis se excitaba, con máis furor me mancaba. Ai! Bótate aí. Con cuidado. Non sei por que se puxo así, non sei! Hai xente toda, Clara. Non parecía normal. Tanto mallou en min que canso. Cando foi buscar un vaso de auga, conseguín desfacerme das miñas ataduras e fuxir. Non sei de onde saquei os folgos para facelo, pero xúroche, Vicente, que puiden quedar ali para sempre. Puta! Non mereces vivir! Eu non fixen nada, todo o contrario. Tentei ser boa e cariñosa con el, pero él! Acouda, Clara. Clara. Puta! Non mereces vivir! Non mereces vivir! Por qué? Por qué? Por qué? Agora mira de descansar e dormir un pouco. Eu estarei aquí. Vicente, ven aquí, por favor. Naquel intre, algo moi forte medrou entre nós. Algo que ainda hoxe, pasados tantos anos, sinto no meu interior. Ainda que el xa non estea. E digo algo con intención, porque non sei o que foi, non sei o que é. Amor, amizade, comprensión, compañeirismo, sintonía, non sei. Eu tiña 20 e poucos e el 50 e moitos. E, sen embargo, nunca desde aquela tiven tan próximo do meu ser a un ser humano. El Führer ha tenido hoy con el jefe del Estado español, Generalísimo Franco, una entrevista en la frontera hispano-francesa. Tomaron parte en la conversación el ministro de Relaciones Exteriores, von Ribbentrop, y el ministro de Asuntos Exteriores de España, señor Serrano Suñer. España sigue acusando el nuevo y histórico perfil de su presencia en el mundo. Si ayer fue el verbo cálido y españolísimo del señor Serrano Suñer el que resonó brillante en los ámbitos europeos, hoy es la figura señera y soberana del caudillo la que en la ya histórica entrevista con el Führer ha ratificado ante Europa y el mundo la voluntad imperial de nuestra
preocupada, don Vicente, moi preocupada. Que pasou, ermitas? Hai máis de 2 semanas que non teño carta do meu fillo. Algo lle debeu pasar. Non se preocupe, pode ser que o correo volva a estar mal. Escoitei dicir que as obras da basílica van a marchas forzadas. Chegará rendida e non terá tempo nin para escribir. É moi extraño, moi extraño. Até agora sempre atopou un momento para poñerme unhas letras. Sabe que agardo ansiosa por elas. 3 semanas tampouco é tanto tempo. Antes non había semana que non recibira algo del, ainda que fose unha pequena carta. Poñeremos unhas liñas pedíndolle que escriba e nos diga como está. Que lle parece? Se non lle causa molestia. Claro que non. Aquí ten. Que Deus yo pague, don Vicente. Está vostede aquí? Sí, xa marchara. Que Deus yo pague, don Vicente. Dela totalmente desorientada. Eu tamén, entre as acusacións de perversións de rapaces e as túas entradas desa guisa, a muller debe estar desorientada. Que quería? O seu fillo leva tempo sin escribir e está asustada, a pobre. Escoita, escoita isto, a ver que che parece. Moi ben, escoitemos. Non, pero senta aí. Hai que escoitalo sentado e poñendo toda a atención. Cando queiras. El quitou o suspiro que enlazaba a súa gorxa. Eu a sombra verde que cinguía o meu van. El dobrou con mimo a súa espesa néboa e eu recollín os bicos que aboiaban no ar. E así, espidos de soberbia con apenas o gume da ledicia apuntando ao horizonte, percorremos o deserto do seu ventre de mar. E acollémonos sen medo nos espazos perdidos e nos lugares remotos, máis alá das pálpebras e dos soños abertos, nas revoltas sinxelas que están por chegar. Que che parece? Xa hai máis. Como ves? Antes, nos teus poemas, somente estabas ti. Agora hai máis persoas, está el. Sí, é verdade. Non me decatara diso. É normal que así sexa. A creatividade empeza por un mesmo, que sinto, que son, onde vou, pero se queda aí dentro malo, podrece. Hai que sair dun mesmo, atopar o outro. A alteridade é a esencia da humanidade. O outro é importante porque te define e te delimita. Se non saes de ti mesma, se non descobres o outro, esmoreces. Non corrixes nada? Non, está ben así. Escuro e turbio, pero ben. Ou sexa que está ben. Sí, eu non lle cambiaría nada. Pois, isto hai que celebralo. Celebrado. Sí, teño unha botella de Porto. Ímola abrir. Vou por ela. Diga. Como? Ah, esti, Diego. Como deche con este número? Se ti o conseguiche, eres tamén. Si, estou ben. Non podemos vernos. O que debes facer é esquecer este número tamén por algún tempo a nosa relación. Non, home, non te desgustes, pero aquí a vida complicouse moito. Sí, claro que sí, o que pasa é que é moi perigoso que fales comigo, que saibas onde estou, moi perigoso para os dous. E a miña nai como está?
Dille que estou a traballar, que pronto volverei. Dille iso, anda. E ti racha o papel onde tes apuntado este número e bota o lume. Sí, Diego, sí. Sí, moito. Anda, vou colgar. Adeus. Toma. Veña, imos brindar. Brindemos pola poesía, que che parece? Pareceme moi axeitado. Pola poesía. Ou se cadra mellor. Polas palabras. Polas palabras. Así, polas palabras. Aínda que sexan malditas. Daquela, polas palabras malditas. Que ben, que ben. Non sabes que ben me sinto despois de rematar un poema. Cando empezo, estou nerviosa mesmo antes de empezar. Cando teño ganas de escribir, síntome en queda. Ata que non remato, estou a sufrir, pero unha vez que remato, síntome feliz. E agora estou feliz. Veña. Pon algo de música. Non sei como vou poñer eu música. Prende a radio, se cadra hai música. Está ben. Ai, estou leda, moi leda. Fixen un poema e abríronse as fiestras. Fixen un poema entre o aire libre pola casa. Veña, bebe. É un viño de posto exquisito. Bebe como se non existise o racionamento. Como se non tiveramos pasado por unha guerra. Bebe como se estes fosen os mellores anos da historia. Bebe como se o mal desaparecese do mundo. Bebe, bebe, bebe. Baila e bebe. Bebe, baila. Veña, baila comigo. Non sei bailar. Como non vas a ver? Veña, ven, baila, baila, baila. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Que me mareo. Veña, cólleme pola cintura, así. Forte como un home. Son un home. Claro, ninguén o dubida. Es un home. Veña, baila conmigo. Non sei bailar, Clara, de verdade. Claro que sabes, agarra forte, así. ¿Acaso te É arrepío? que son moi torpe. 1, 2, 3, 4. Uf, non estou para subir. Xa non te moves daqui. Xa está ben, Clara, deixa de xogar comigo. E por que non imos xogar? Non Ben. temos dereito ao xogo. Bebiches moito e vas te arrepentir. Si, bebín, e que? Non me vou arrepentir. Quero devolverche todo o que me deches. Ti déchesme a túa sabedoría. Eu vou darche a miña. Non tes que devolverme nada, de verdade. Cala,
Déixame facer a min. Clara, isto non ten sentido. Pois daremos o noso sentido. Seremos a extraña excepción. Nunca me vin así, non sei que facer. Nada. Non tes que facer nada. Déixame a min. Ti pecha os ollos e imagino que queiras. Pero déixame a min. Síntome ridículo. Cala. Deixa de pensar e reláxate. Só tes que deixarte ir. Está ben, pero non me fagas mal, non soporto dor. Naqueles días morreu a nai de Vicente. Se para calquera a morte dunha nai é un amargo trago. No caso de Vicente, que estaba tan unido a ela, o proceso foi peor, se cabe, aumentado polo feito da separación. Vicente vivira toda a súa vida coa súa nai, primeiro coidando ela del e despois el del. Ainda que todos te aconsellamos que non asistira ao enterro, el foi. Diego portouse moi ben e encargouse de todo, pero el foi. Non se chegou demasiado cara leito, viu todo desde lonxe, confundido cos paseantes, para que os que buscaban non o descubrisen. Pero ainda así, asumiu un grande risco. Afortunadamente non o descubriron. Se cadra non contaban con el no enterro da súa nai. Que sabes a xente de amores e lealdades. Aquí? Levo todo o día na túa procura. Fun pasear pola cidade. Había tanto tempo que non saía. Non deberías expoñerte tanto. Parece que o faz a propósito. Ir ao enterro da túa nai foi moi arriscado e agora saes pola rúa como se non pasara nada. Non faz máis que exhibirte. Xa me fartei desta situación. Non penso pasar toda a vida agochado. Xa está ben. Esta situación pasará. Volverán tempos mellores, xa verás. A min xa non me queda moito tempo, Clara. Non digas iso. Don Vicente! Don Vicente! Por fin teño carta do meu fillo. Ai, meu Deus, que malo pasei pensando que lle pasara algo. Que di don Vicente? Vaya, por fin. Había semanas que non escribía. Como son os rapaces, el non se decataba de que iso a min preocupábame. Que di, don Vicente? Querida mamá, estou ben. Non puiden escribirche antes porque estivemos moi ocupados. Non te preocupes se ves que tardo en escribir, é que aquí o traballo é moito. Pronto nos veremos un bico do teu fillo. Ai, por Deus, que contenta estou. Eu xa imaginando calquera cousa. Como somos as nais, como somos... Que dicía a carta? Estimada señora dona Ermitas, son Lois, o camarada do seu fillo. Teño que darlle malas noticias. O seu fillo morreu. Non tivo ningún accidente nin nada diso. Colleu unha enfermidade e morreu.
Aquí as condicións hixiénicas non son moi boas. Enterrámolo onte, aquí mesmo no Valle de los Caídos, como un caído máis. Acompáñoa no sentimento. Unha aperta de Lois. Por que lle mentiches? Non sei. Xa está ben de sofrimento. Ademais, todas as cartas ao seu fillo eran mentiras. Deixa a que siga na mentira, así será feliz. E nós? Que pasa con nós? Non podemos tamén ser felices. Ti, sí. Para min non teño mentiras. Por que non marchamos? Marchar. Sí. Sei de xente que está fuxindo. Aínda estamos a tempo. Marchar onde? Francia está ocupada. Os que chegan ali devolven os esposados. Inglaterra está bloqueada polos barcos alemáns. Non, Clara, non temos escapatoria. A América. A México. Xa non hai barcos dispostos a arriscarse nesa travesía. Sei de quen nos pode botar unha mano nesa cuestión. Quen? Coñece un consignatario? Sí, te vai dicindo por aí que queres fuxir e xa verás. Pero non te decatas de que aquí non hai sitio para xente como a ti e como a min. Aquí nunca houbo sitio para xente como a min. Pero ti estás no mellor da túa vida. Deixa de pensar nos dous, pensa en ti e sálvate. Pero non contes comigo, sempre serei un lastre. Agora, xa non hai nada que te ate aquí. Eu nunca tive en ataduras. É o mellor que podemos facer. Escapar. Escapar para sempre. Son maior, Clara. Todas as miñas oportunidades xa pasaron. Non digas papadas. Faremos 2 maletas cos nosos escritos e marcharemos. Nin roupa, nin nada, somente poemas. Volveremos nacer coa nosa poesía, pero en outro lugar con outras xentes. México é un bo sitio. Ali hai moitos galegos que fuxiron nos primeiros anos da guerra. Acollerannos con moito cariño. Seguro. Xa non saen barcos para aló. Xuntos. Todas as nosas saídas pecháronse. Nunca poderemos sair daqui, Clara. Xuntos, nunca. Iso xa se verá. Onde vas? Coido que é a mellor idea que tive nos últimos meses. Marcharemos de aquí. Vou resolver o problema dunha tacada. Pero non saín de seguido. Algo no meu interior dicíame que estaba trabucada, que as cousas non ían sair como eu as planeaba. Desde logo, a fuxida non era fácil estando todas as saídas bloqueadas pola guerra europea. España era, naqueles anos, unha bruta tinxida pola represión, a escaseta, os odios e a carraxe. Xusto neses momentos, estabas a dar a cacería máis desapiadada do home pola home. Calquera insinuación, calquera denuncia dun veciño, ou mesmo anónima, podía facer que pola noite viñeran buscarte e nunca máis se soubera de ti. Ou tamén que aparecera o teu cadáver nunha beira roca. É difícil imaginar desde hoxe aqueles longos e escuros tempos. Non sei inmediatamente. Sentía ganas de escribir e puxeme a facelo. Escribí un poema que nunca te ensinei a diferente. Un poema que me saiu da alma e que, anos despois, publicado en México, me deu a coñecer en todos os países americanos. Onde estás, amigo? Que cedo te levaron. Posiblemente un dos máis mellores poemas. O que non sabía eu, o que nunca sospeitei é que, ao mesmo tempo que a mí, Vicente tamén estaba escribindo o seu mellor poema. Ese poema, que tamén publicado en México anos despois, deu a volta ao mundo. Desde aquí estravexo, amiga, como marchas. Posiblemente un dos poemas máis reproducidos dos últimos anos. Non conseguín que algún dos meus clientes consignatarios me facilitara 2 pasaxes para México. Non había buques para esa viaxe, pero un home de negocios con intereses en Portugal facilitoume 2 pasaxes en avión desde Lisboa.
Desde esa cidade había voos que enlazaban con Estados Unidos e dali era fácil conseguir pasaxe para México. Solamente tiñamos que baixar desde Coruña a Lisboa, viaxe que tampouco era moi complicada de facer. O traxecto á liberdade estaba xa tratado. Por fin! Está todo arranxado! Vicente! Vicente! Ermitas! Ermitas! Diga. Onde está Vicente? Onde foi? Viñeron buscalo. Como? Sí, viñeron buscalo uns señores. Como uns señores? Marchou con eles. Marchou con eles? Ben, en realidade levárono. Como? Levárono? Non puido resistirse, eran 4. 4 que? 4 falanxistas. Dixeron onde o levaban? Non dixeron nada. Meterono nun coche e marcharon. Non pode ser. Agora non. Como puderon descubrir como? Ai, Vicente, meu amigo. Por qué? Como te descubriron? Como? Denunciáchelo ti? Ti? Non, eu non dixen nada. Maldita! Maldita sexa, denunciáchelo ti! Ti! Dixeronme que non lle faría mal. Filla de puta maldita! Como poideches facelo? Como? Prometeronme soltar o meu fillo. Prometeronme. Como puideches portarte así con él? Con todo o que fixo por ti. Con todo o que fixo. Tiven que facelo. Soltarán o meu fillo, comprendes? Fíxeno polo meu fillo. Non podo deixar que continue ali. Deronme unha oportunidade de soltalo. Fíxeno polo meu fillo, comprendes? Non tiven outra alternativa. Pero dixeronme que a don Vicente non lle farían mal. Pobre. Con medo que lle ten a dor. Tesme que perdoar. Fíxeno polo meu fillo. Polo meu fillo.
Desde a fiestra vexo, amiga, como marchas. E sinto a soidade gorgolexar nas miñas costas. Ti volve o rostro e o teu sorriso é pombal branco, e alza a man como a veleiro antigo, deixando unha estela de nácar e madrugada. Desde a fiestra vexo, amiga, como escapas e ábrese no peito en montes escuros. Ti volve o rostro e a tua mirada é océano, e alzas unha man e rompes unha lanza permitindo que o ceo trence reis señores. Desde a fiestra vexo, amiga, como foxes, e o teu perfil é arquitectura branda. Volve a tua cara en poemas imprecisos e alzas un abano de 1000 posibilidades, deixando na súa caída un regueiro de circunstancias. Desde a fiestra vexo, amiga, como saes, e todo o que acontece perde o seu sentido. Mírasme con cariño e fulxen tempestades, xurdindo do infinito a máis calada morte, que estende a súa sombra con parsimonia sabia. Desde a fiestra vexo, amiga, como partes, e toda a xeografía faise inevitable. Volve a mirada e renuncia aos meus principios. Alza a man como a estandarte breve, e quero disolverme na esencia da túa luz inmensa. Busquei por toda a cidade, recorrín todas as estradas posibles, e non volvín a topar a Vicente. Nin o seu cadáver apareceu nunca. Mesmo cheguei suplicar aos mozos falanxistas que me dixeran onde o botaran. Nós non temos relacións con maricas, foi o que me responderon. Se cadra liberarno. Tes razón, en certa medida liberaron. E marchei soa para México, disposta a emprender unha nova vida. Levei comigo 2 maletas cheas de poesías, e pouco a pouco funas publicando. As miñas co meu nome, as súas co seu. Vicente Rincón non é un alcume, foi unha vida. E por que non o contou nunca? Cando escribes un poema, cando contas algo, deixa de ser teu e pasa a ser de todos. E eu até agora non quixen compartir a Vicente, quixen que fose meu e soamente meu. Até agora non o contei por egoísmo. Entón, por que agora? Sempre souben que non sería para min soa, que algunha vez tería que compartilo, despedirme del e cedelo aos demais e quedarse en el outra vez, soa para sempre. Cando chamaches pedindo a entrevista, decateime de que era un momento, fora exclusivamente meu durante 40 anos. Chegada a hora de compartilo. Sempre tivo a certeza de que morrera. Sempre pensou que o asasinaron. Sempre pensei que desaparecera da miña vida e que nunca volvería a ela. Nunca se atopou o seu cadáver, pero seguramente Vicente non tería cadáver, só tiña poesía. E si, esa poesía súa tiña eu era a propietaria do seu legado. E xa publicou toda a poesía de Vicente Rincón ou aínda queda algunha sen publicar? Iso non o vou contestar. Quere dicir que aínda quedan poemas seus na maleta? Direiche unha cousa, a súa maleta é moi especial, é como un caixón sen fondo. Cando collo os últimos papéis coitando que son os derradeiros, aparecen máis e máis. É como se Vicente seguise escribindo e enchéndoa cando eu non me decato. Estáme querendo dicir que seguirá publicando eternamente poesía de Vicente Rincón. Eternamente non o creo. Algúna vez desaparecerei eu. Pero sí,
non me había extrañar que mentres eu viva sigan aparecendo na maleta poemas de Vicente. Ou sexa que realmente é un alcume. Xa te expliquei. Vicente Rincón é unha vida. Se cadra esa vida vive agora en min, pero non son eu, como había ser eu. A Vicente pasearon uns falanxistas a finais do ano 40 nunha estrada abandonada da Coruña. E eu fuxín primeiro a Lisboa e despois a México. E ali conseguín refacer a miña vida. E iso é todo. Iso é o que ti debes crer e publicar. E todo isto aconteceu porque cada un tiñamos unha maleta chea de poesías. En realidade, o que acabou con nós foi a nosa creatividade. A nosa poesía foi a nosa maldición. As nosas vidas foron 2 maletas cheas de palabras malditas.